O artista portugués José Cid acaba de ser galardoado co premio Lingua Mai outorgado pola sociedade que xestiona os dereitos de autor no país veciño por esta canción Ponte nas ondas, todo un himno á lusofonía do que son autores a galega Uxía e o brasileiro Sergio Tanús. Aos 84 anos, José Cid recibe así unha homenaxe a unha carreira de máis de 6 décadas na que explorou xéneros dende o rock á música progresiva e a canción melódica. Quedan coa previsión do tempo. Graciñas por elixirnos e boa tarde. Ata mañá. De Moçambique a Angola, de Santo